Son todos os tributos do sistema fiscal español? Non pagan. É unha canastra que ten unha parte dos tributos do sistema fiscal español. Hai uns que non ten, por exemplo, o imposto de sociedades. Eso non forma parte disso. Bueno, rentas de non residentes, primas de seguros, aduanas, etcétera, etcétera. Entonces, hai outros que sí están aí. Por exemplo, sociedade, sucesións e doacións, transmisións patrimoniais, autos jurídicos documentados, as tasas sobre xogos, iso ademais están cedidos, son os cedidos tradicionais, están cedidos ao 100%, pero son de unha cuantía menor. Os auténticamente relevantes son o IRPF, o IVA e os impostos especiais. Claro, o IRPF está cedido ao 50%. Ainda que todos aquí pagamos o 100% de IRPF, non creo que ninguén pague o 50%. O IVA está cedido ao 50%. Cando comprades unha botella de auga, xa tirei, xa fixen. Pois non bebín nada.